día, hoxe como podemos configurar correctamente o noso correo electrónico de usuario na aula virtual. O primeiro que vou facer, vou entrar como un usuario, eu teño un usuario chamado proba. Vale. Moi ben, dime contrasinal non é seguro, non pasa nada. Vou a abrir en administración, configuración do meu perfil, editar o perfil. Fixadevos, este usuario chamase Proba, apelídase Proba, pero ten un correo electrónico que é o nonresponder@edu.xunta.é, que non é o correo electrónico real do alumno. Entón, que teríamos que poñer? Tenemos que poñer o correo electrónico real do alumno, @gmail.com ou o que sexa, vale? Moi ben. Temos aquí un desplegable que é ver correo. Podemos permitir ver o correo electrónico somente aos membros dos cursos nos que estamos matriculados. Podería estar ben. Permitir ver o correo electrónico a todos os usuarios da plataforma. Completamente desaconsellado. Ou agochar o meu correo electrónico a todos. Este é o que vos recomendo, vale? Moi ben. Outro desplegable que é interesante, subscripción automática nos foros, non cambialo. Dicirlle que sí, que cando se envía unha mensaxe, subscríbate automáticamente no foro. Isto que quere decir? Cada vez que o profesor publique unha mensaxe na foro de novas, se publique unha entrada nun foro de dúbidas dun dos cursos que has matriculados, automáticamente vai chegar unha mensaxe ao correo electrónico que acabas de configurar. De feito, o correo electrónico o que ten de vantaxes é que cada vez que te corrixan un exercicio, cada vez que o profesor quera contactar contigo, cada vez que se envíe unha mensaxe importante dentro da plataforma, vai te chegar unha mensaxe non só na plataforma, senón tamén ao teu correo electrónico. Vale? Ben, no perfil, aparte, podedes meter unha foto, podedes meter unha frase, podedes meter máis cousas, pero xa estaría. E damos a actualizar perfil e xa está. Outra, vale, me di, vostede solicitou un cambio de enderezo electrónico dende non responder a cara. Por razóns de seguranza, temos enviado unha mensaxe ao correo do novo enderezo para confirmar que é vostede o titular. O novo enderezo será actualizado unha vez que abra a ligazón que lle enviamos nesa mensaxe. É dicir, que despois de cambiar este correo electrónico tedes que ir ao vosso correo electrónico real e confirmar que sodes vos. Vale? Moi ben, e xa estaría. Outra forma de acceder ao noso perfil, pois, como vedes, sería así. Vale. Nada máis. A ver se se entendeu ben. Moitas grazas. Chao.